Ola, hoxe vou aproveitar que non chove como fixo onte para falarvos dun tema que é moi importante para as nosas vidas. Na realidade non, mas vamos fingir que sí. É as historias de Instagram. Quan li agafa la mà, no passa el temps, saps que t'estimo. A ver, como comezou eu falar disto? Porque é todo un tema. Entón, quero recalcar que obviamente este vídeo vai ser sobre a experiencia que eu tive coas historias de Instagram. Non sei se vai ser a mesma que a vosa, mas podedes comentala. Comecemos pola parte fácil, a música. Hai basicamente dous tipos de persoas cando teñen que elixir, non, tres tipos de persoas. A primeira é a que non pon música, tanto lle ten a música nada. Ás veces é máis poético ou o que sexa, mas non sempre, ás veces é só pereza, supoño. Eu case nunca poño historias sen música. Despois, a segunda sería a persoa que pon só as cancións que lle recomenda o Instagram de TikTok, de reggaeton actual o máis escutado. É bastante aburrido, ou sexa, por unha banda, grazas, porque así podo coñecer o título e a artista da canción que xa coñecía sen saber de quen era e como se chamaba, mas é aburrido, é moi aburrido entrar no Instagram e escutar as mesmas cancións que xa podo escutar no TikTok, onde si hai verdadeiramente algún contido, non? E por último teríamos as persoas que poñen cancións non tan coñecidas. Ás veces son un pouco coñecidas, aínda que non sexan super internacionais ou super populares, mas tamén hai xente que non sei de onde saca esas cancións, mas son debaixo a terra ou non sei, mas super novas e a maioría das veces super guais. A verdade é que teño coñecido bastantes cancións novas por Instagram e este é un costume que todos temos, eu penso, que é sacarlle captura de pantalla ao móvil ou a tableta ou que sexa, para logo pois tela e poder buscar a canción no Spotify ou mesmo no YouTube, onde quer que escutades música, pero logo ninguén lembra de facer iso. Eu teño dito, vou facelo con todas as que teño, non sei que. Logo non pasa, iso non pasa. Deixemos de dicirnos mentiras, porque non van funcionar. Despois, sobre o tema do postureo. Instagram é postureo. E xa está, e non pasa nada, podemos aceptalo. Polo menos, dende que eu entrei no Instagram, todo é postureo, é entretido, ou sexa, para min Instagram é como un bagul con lembranzas. Entón, se eu miro as historias de hai un ano, pois realmente eu vexo o cambio que fixen eu e o cambio que fixo a miña vida. Coñezo xente que tivo Instagram aos 11 anos e agora que ten, pois, máis ou menos 16, mira e di, estou moito mellor. É como facer unha foto ou un vídeo. A cousa é que a máis a xente pode velo, todo o mundo pode velo. Por sorte non poden ver o historial de historias, de todas as historias, porque entón xa teríamos un problema. É hora de que Instagram faga o paso, finalmente faga o paso, e poña un pesquisador nas visualizacións da historia. E despois, falando de Instagram en xeral, por que cambiaron a parte dos gustames por unha tenda? Quen compra por Instagram? Que é isto? Shein? Amazon? Non, ninguén compra por Instagram. Eu sento que é unha rede social na que non podes medrar do mesmo xeito que en TikTok.
ou mesmo no Twitter, ou seja, porque aínda que teñas a conta pública e todo o mundo poda vela e poda gozala, todo o que ti queiras, pois as publicacións que aparecen de contas que non sigues adoitan ser de contas xa con moitísimos seguidores. Entón, as contas que non teñen tanto público, pois quedanse igual. É difícil. Agora mesmo o que máis vexo, se non tiveches a conta desde hai moito tempo, é que normalmente polo TikTok a xente volta famosa, entón seguídeme no Instagram, mas non ao revés, case ninguén promociona o seu TikTok no Instagram. A máis, hai esta diferenza, non? É un pouco como a diglosia, non sei se vou dicir tolerías, mas Instagram sería como a lingua pública e TikTok sería como a lingua privada. Aínda que teñas a conta pública no TikTok, iso non ten que ver. O sea, explico. Instagram é como a lingua que empregas con persoas as que non coñeces, porque na app de Instagram, como xa dixen, pois faz máis postureo. Normalmente, seguramente fagas moito máis postureo en Instagram que non en TikTok. E en TikTok realmente faz o contido ou falas dos temas que a ti realmente pois te interesan, non? Esa é como a diferenza, ou seja, e ao final aquí o que está a pasar, o que está a acontecer é que ao final eu creo que esta batalla vai gañala a TikTok. A xente xa non quere vivir oxalá, iso querería ser eu. A xente quere vivir estou fatal, vou fatal con todo, a miña vida é un desastre. De feito, Instagram copiou o TikTok facendo o Reels ese, mas coñezo a moi pouca xente a que verdadeiramente lle gusta o Reels. Na verdade, non é tan bo, eu prefiro o TikTok, non sei por qué. É a mesma cousa que fixeron co Snapchat, teño ouvido, coas historias, de feito, ou seja que o tema do vídeo tal vez nuns anos pois alguén fai un vídeo, ou YouTube tamén pode chegar a perder moita audiencia, porque agora está moito máis, que está medrando moito máis en público e consumidores, pois todas esas plataformas de streaming, ou seja, de directos e así. E eu entendo, porque agora que hai a pandemia e tal, a xente pois acostuma a sentirse soa e quere compartir o tempo, aínda que sexa por unha pantalla e con alguén que non coñece verdadeiramente, pois é mellor eso que un vídeo de alguén. Ten moita máis naturalidade un directo que un vídeo, porque en un vídeo podes editalo todo, podes truncar as partes que non queres, podes cambiar a voz se queres, podes poñer musiquiña, non sei que. Coas fotos de Instagram o mesmo, ou seja, ti podes retocalle a cor, na historia por unha canción que ti crees que vai ir moi ben coa foto, ou nela cando fai 3 meses que fixeches a foto, porque claro, non pasa nada por facer iso, sabes? En cambio, nun directo, pois es ti coa cámara e falando con xente que está a verte e a escutarte a través da pantalla, non? Creo que agora é o que máis triunfa. O TikTok tamén é máis persoal e por iso é que chega máis a xente. Non sei se fai sentido, mas ben. Todo o que mencionei das historias de Instagram, obviamente estou a falar das historias de Instagram en contas públicas ou privadas, mas na historia visível
para todo o mundo. Porque se falásemos das historias nos mellores amigos, para algunhas persoas estar nos mellores amigos da outra é super importante e significa que estás a dicille que che gusta e tal. Non sei vos, mas as historias de mellores amigos nas que eu estou basicamente son historias da xente contando a súa vida constantemente. A maioría poderían ter unha canle de YouTube e triunfarían bastante, na verdade, porque teñen cousas moi interesantes a contar. Ás veces non, mas ben. Tamén poderíamos falar do impacto que poden ou non poden teñer as publicacións reivindicativas cando falamos de loitas sociais que se suben as historias de Instagram. Mas iso é un tema moi complexo, eu non creo que este capacitado para falar diso, polo menos non agora. Gústame moito o seu de hoxe e o fondo, na verdade. Que quede claro, as mellores historias de Instagram son Escamosa, precisamente. O feo! E bueno, marcho, que xa falei dabondo por hoxe. Sinto por todas as faltas que fixen eu hoxe, porque cada día son unha chea, mas cada día melloramos tamén. Ata o próximo día. Xa falemos de música cando teñamos o novo álbum das Ocas Grasas. Iso vai ser moi divertido. Entón, adeus!